Quixera que nos deras a túa opinión sobre, personalmente, que significou para ti a ditadura franquista. Teño poucos recuerdos sobre o franquismo, posto que cando Franco morriu eu tiña 11 anos. O que si recordo é un pouco pola experiencia do meu pai, que decía que, a partir dos anos 60, en España vivíase ben. Vivían un pouco privados de libertad, pero no que se refiere á situación económica, pois había traballo e digamos que a población sentíase mellor que en décadas anteriores. No que se refiere á miña experiencia personal, eu, a pesar de que, era moi nena, si percibía no ambiente de que vivíamos un pouco privados. De feito, eu vía unha parella da Guardia Civil e sentía temor, inda que, con 8, 9, 10 anos, a ver, que podía haber feito eu para que me meteran presa, pero era ese un pouco o temor que nos transmitían. Recordo un detalle que me parece moi significativo. Cando eu estaba en sexto de GB, un profesor recollera unhas papelillas que por entonces se empezaban a tirar polas calles, un pouco en contra do régimen, tendo en conta que xa sería, non sei, o ano 74, 75, cando xa digamos que o régimen franquista estaba nas últimas. E un profesor recolleu unhas octavillas do suelo, levónolas á clase, e un alumno, un compañeiro meu, quedou sorprendido de como o profesor podía tenerse a facer eso, porque eso, recoller eso, unha octavilla do suelo, supónse que iba en contra do régimen e que era propio dun rojo, e que o profesor iba a ser castigado por ese feito. Recordo o temor que sentiu ese compañeiro meu, pero ao mesmo tempo, digamos que é un acto bastante significativo de cara ao profesor, posto que nos fixo, xa coa pouca edad que tiñamos, nos fixo ver que había unha opinión máis, que tiñamos que abrir un pouco as nosas mentes e ver que había outras posibilidades. E iso tamén penso que é un pouco a tendencia que xa había dentro da población, de que Franco, digamos, ainda que estaba vivo, estaba un pouco acabado e que xa era como unha apertura ao que posteriormente foi a democracia. Poderías nombrar algún personaxe que fora significativo durante a transición e por qué? Brevemente. A transición, a ver, é que iso non vou ser moi original no que vou a decir, pero penso que Adolfo Suárez foi para min un auténtico personaje, xa, un pouco, ademais que veíase que era un home bastante tolerante, un home que quería unha reapertura e que intentou conciliar un pouco o que era a tradición ca innovación, porque despois de tantos anos de ditadura tampouco podíamos saltar aí a un régimen super... Penso que sí, que realmente o centrismo que propugnou Adolfo, que foi importante, de feito, aí está, que sí, que o conseguiu. Gracias pola túa participación. Non se merece. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas que hieren como amenazas, ni sé qué sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche